emisión da fin de semana do 27 ao 28 a 29 de outubro. Ola a todos e todas, eu sou Martín e vou vos mostrar a previsión do tempo cara os vindeiros días. Comezaremos a fin de semana con altas presións que volverán a localizarse ao norte da Península Ibérica, moi preto de Galicia, aportando, polo tanto, moita estabilidade. Deste xeito, o ceo estará pouco anubrado ou despexado, con nevos matinais en vales do interior. De cara ao sábado pola tarde, aparecerán nubes baixas no litoral norte. As temperaturas mínimas non terán cambios significativos, mentres que as máximas descenderán lixeiramente, aínda que seguirán sendo altas para esta época do ano. En canto ao vento, soprará frouxo en xeral, do nordés, como podedes ver neste mapa. E xa cara domingo seguiremos cunha situación meteorolóxica moi estable, que deixará tempo seco e de sol. Así, a probabilidade de precipitacións será baixa en xeral e as temperaturas seguirán elevadas para a época do ano. E xa cara a vindeira semana, as altas precipitacións comenzarán a debilitarse, polo que as probabilidades de chuvia aumentarán co avance das xornadas. A nosa previsión baséase nos datos obtidos de Meteo Galicia, AEMET, Tiempo.com e Tabla de Mareas. Saúdos dende CPI As Mirandas de Ares e rematamos cunhas fermosas fotografías do ceo de Ares que nos envía Judith de Cuarto de ESO. Ah, e non olvidedes suscribirvos a nosa canle de YouTube e se queredes os nosos datos actualizados podedes descargar a nosa aplicación Ares Meteo do Play Store. Boa fin de semana. Ah, e non vos olvidedes que esta fin de semana na madrugada do sábado ao domingo teredes que atrasar os reloxos unha hora e as 3 da mañá voltarán a ser as 2. Unha hora extra de sono, que sempre ben. Boa fin de semana.